Boa tarde, tarde noite. Grazas por asistencia, sobre todo nun día como de hoxe, ¿no? Cheo de actividades na nosa Pontevedra, ¿no? Na nosa querida Pontevedra. Asistimos a este acto de clausura da 36ª Semana Galega de Filosofía. Foi unha semana chea de pensamento, de crítica, de abrir fronteiras, de pechar algunhas das cuestións que nos fan a veces retomar a conciencia de ser home, de ser muller, de estar en un mundo absolutamente pechado por todas partes. Necesitamos que as fronteiras deixen paso ás persoas. Paso a orde do día, ten a palabra a membro da Aula Castelao de Filosofía, dona Montserrat María Bragado Trigo, para dar lectura ás conclusións desta 36ª Semana Galega de Filosofía. Boa noite. Quería comezar estas conclusións citando textualmente unhas palabras da conferencia de John Holloway. Os soños dos migrantes non son soños ridículos, son soños que constitúen a máis importante reflexión filosófica da actualidade, a de non aceptar este mundo. A utopía que se expresa na mente dos migrantes non é un non lugar, é un antimundo. Nada hai no carácter humano que faga imposible que ese mundo dos anhelos non poida existir, e ese é o mundo que me interesa. Esta cita reflicte moi ben o que pretendíamos nesta 36ª Semana Galega de Filosofía. Procurábamos abrir liñas de pensamento e acción. Na reflexión sobre a fronteira, víamos un punto de partida para toparmos alternativas á realidade, ocios diferentes ás dun mundo que permite que polas súas fronteiras circule a barbarie e o capital, e que ao mesmo tempo coloca fora das súas marxes grupos de oprimidos completamente desposados de dereitos. Pretendíamos, en sintonía con Walter Benjamin, reivindicar unha análise das fronteiras non dende o punto de vista dos vencedores, senón dende a empatía cos vencidos polo poder. Pero dicía Foucault que onde hai poder, hai resistencia. Centrémonos, pois, nas resistencias. Centrémonos tamén nas vías de mudanza, de transformación. Deste xeito, cales son entón esas liñas liberadoras que coidamos ter aberto ao longo desta intensa semana? Concretamente, tres. A primeira liña é a de denuncia da realidade. Así, dicíamos, as nosas fronteiras están ao servizo dos intereses do sistema económico capitalista. Un sistema que só busca acumulación infinita e ignora a dignidade humana. Na actualidade asistimos a unha transformación do capitalismo que afecta a xestión dos inmigrantes. Saskia Sassen explicounola o luns pola mañá. Advertiunos dunha mudanza importante na lóxica do mercado global que pasou de precisar moitos traballadores consumidores a incentivar a expulsión masiva de persoas de territorios concretos. Nesta lóxica de exclusión, ao aparello económico político sobra xente. Multitude de casos internacionais son mostra disto, como é o caso dos refugiados ou a poboación desprazada pola compra de millóns de hectáreas de territorio no sur global. A este respecto, atopamos un discurso xenófobo que dende a política está xustificando a acción que sobre as fronteiras se está a realizar e que provoca unha chea de situacións de injustiza. Enumeramos só algunhas destas situacións. A criminalización dos inmigrantes e tamén da axuda aos inmigrantes, a débeda dos países máis pobres, as políticas anti-inmigración materializadas, entre outras cousas, con muros e valados en todos os continentes do mundo, a opresión e a violencia fronte ao dereito de autodeterminación dos povos, a situación dos que escapan da guerra, da morte e da fame e son convertidos en sen papéis e, á vez, en persoas sen dereitos. Este discurso xenófobo tamén invade os medios de comunicación de masas.
Ángeles Díez lembrounos que estes medios están a construir discursos tóxicos, pequenos velenos que se van sedimentando na mente das persoas. E a xente reproduce os enunciados que escoita, enunciados en que se normaliza a desigualdade, en que se banaliza o horror. Os medios buscan reducir resistencias. Son, deste modo, a forma mediante o cal o poder se expresa e consegue reproducirse. É hora xa de nos liberarmos desta maquinaria de apropiación das nosas conciencias. É hora xa de que os medios de comunicación de masas deixen de colonizar a intelixencia das persoas. Cales son as vías de fuga desta realidade? De onde podemos partir para melhorarmos a situación de injustiza que asedia o mundo e que se materializa nas nosas fronteiras? Nestas cuestións atopamos a segunda liña proposta durante esta semana, a de apertura á acción, ás posibilidades de mellora social. A este respecto, remarcouse a necesidade urxente de mudar o estado de cousas. Remarcouse tamén que non existe ningunha razón para pensar que non hai alternativas á realidade. Reivindicouse, en moitas ocasións, a rebeldía contra a idea fatalista de pensar que non é posible transformar o mundo. A rebeldía contra aquel famoso eslogan político que sinalaba que non hai alternativas. O xoves pola mañá, Joan Nogué afirmaba que o primeiro paso está en mudar as nosas miradas respecto das fronteiras. As fronteiras non son só espazos geográficos, son tamén espazos existenciais. O primeiro paso está en entender as fronteiras como lugares híbridos, que teñen moito que ensinarnos. Defendía que nestas franxas, nestes limiares, resida a posibilidade de crear novos proxectos. As fronteiras son os lugares que unen as diferenzas. Busquemos, polo tanto, a resistencia desde esta óptica. Nisto mesmo incidiu o profesor Boaventura de Sousa Santos, quen atopa nas resistencias, nas loitas dos grupos sociais golpeados a diario polo capitalismo, colonialismo e o patriarcado, a oportunidade, o punto de partida para orixinar a mudanza social que abrirá as portas ao mundo máis xusto. E nesas resistencias onde atopamos, onde debemos extraer aprendizaxe para actuarmos. Pois, como dixo John Holloway, é urxente reinventar o concepto de revolución, porque o futuro nos está a perseguir. Porén, para mudanza, para modificación, é preciso compromiso. Este constitúe a terceira liña que quisemos desenvolver. Compromiso é traballar para dar voz aos oprimidos. Ao longo desta semana, puidemos coñecer moitos exemplos de loita contra a invisibilización e sordeira respecto dos oprimidos. Alberto Cruz mostrounos a importancia do feminismo africano ignorado por Occidente. Ángeles Ramírez expúsonos con moita luz o feito de que as mulleres emigrantes sexan especialmente vulnerables á violencia física e sexual. Compromiso é non silenciar estes abusos. Compromiso é visibilizar a plutocracia que está a gobernar o mundo, un mundo en que o bloque de Estados Unidos e a Unión Europea está perdendo a hexemonía e, para evitalo, realiza ataques brutais e induce guerras. Hoxe, xa no final desta 36ª Semana Galega de Filosofía, queremos clausurala manifestando a nosa solidariedade con todos os povos que están a ofrecer resistencias aos ataques do capital. Probablemente nesas resistencias está a esperanza. Probablemente a revolución vai a vir do outro lado da fronteira. Quisera finalizar, pero non sen expresar dous agradecementos en nome de todos os membros da Aula Castelao. En primeiro lugar, queremos dar as grazas a todas as institucións que nos axudan economicamente, porque sen este apoio o noso proxecto non podería levarse a cabo. En segundo lugar, queremos transmitir un agradecemento moi especial ao público, porque sen vos a Semana Galega de Filosofía non tería sentido, porque é grazas a vos que existe este espazo. Espazo no que xuntos pensamos sobre o presente actual para procurar un futuro mellor. Porque, como di Paula Godiño, o futuro é para sempre. Boa noite.